Bos días, chamome Sara, Iglesias Ba Santa, vou en terceiro de primaria, vou no colexio C plurilingüe Nadela. Vamos a comprobar a elaboración do iogur con leite, iogur, unha pota, unha culler, vasos de cristal e un trapo. Antes de nada, vamos lavarnos as mans. Ahora botamos un litro de leite na pota. E a ferver. O leite xa ferve. Imos esperar a que refríe. Mentre o leite arrefría, vamos a xogar un pouco. Agora engadimos o iogur. Removemos. E botámonos así. No. E agora que está ben remecido, botámonos pasiños. E agora vámonos tapar. Agora vámonos tapar con o trapo para que conserve no calor e mañá veremos o resultado. Vamos a comprobar se saliu o yogur. Parece ser que saiu. Vamos a probar. Está moi bo. Ademais, en Maisán gastamos menos cartos e contaminamos menos. Animo vos a facelo nas vosas casas.